Eu creo que xa me manifestei, perdón, no consello anterior sobre, pois, por exemplo, cando Trump amenazou a España, non me gustou nada, me parece unha bravuconada, e creo que non ten ningún dereito a amenazar así un país soberano. E, por lo tanto, a mí hai moitas cousas de Trump que non me gustan, pero dito esto, volvo a decir que formamos parte de alianzas e respecto ao resto de consideracións que vostede facía, non creo en absoluto que se estea facendo seguidismo de Trump dende o meu partido. Se está mantendo unha postura lóxica e a que creo que hai que manter neste momento. Lóxicamente, cando me preguntan pola postura do meu partido, eu falo polos órganos que nos representan a todos, eh? E volvo a dicilo, non creo que ese seguidismo se estea producindo en absoluto. Está actuando con responsabilidade e sin incurrir en demagoxias, como creo, sinceramente, que está facendo o presidente do goberno. Xa o que fagan persoas concretas, terán que responder cada persoa concreta. Verá que tería moito sentido enxuiciar o que fai personas determinadas, que non nos representan a todos, representan, bueno, pois o seu ámbito ou dende logo non o que podamos pensar no Partido Popular de Galicia.